A candidatura que deixaba o Partido Socialista e dixo que non, claramente, que me debía uns ideales, que me debía un grupo político que me presentei as eleccións e que consideraba que non era neste momento para o país pois un exemplo andar cambiando candidaturas de partidos. Quen foi o que che propuxo iso? Perdón? O que me propuxo. E eu non decir. Si hai que dicirlo sería en algún momento. Vamos entonces a empezar a cambiar de tema. Ou senón, falamos do lunes. O lunes hai pleno, non? Si, logo está en Quérito tamén, claro. O parlamento fundamental. Perdón. En Quisa. Unha Quisa elaborada a espalda do alcalde, a espalda do grupo municipal, pagado con cartos da agrupación local, e na que se valoran persoas do povo, entre outras a propia Rodolfo, que encarou a Enquisa, e de outra xente que xa non está no partido.